Boas tardes, galegos, galegas e xente do mundo. Hai uns días dicía nun vídeo que tiñamos que bombardear o Congreso dos Diputados. Despois de recibir varias chamadas, varios twitters con ultimatos, penso que me equivoquei. É necesario rectificar. Equivoqueime. Non podemos traballar con bombas. Non por medo a esas amenazas, a esa xente que nos dice que podemos ir para a cárcel por iso. Non por medo a iso. Porque se temos medo a iso, máis medo temos a ser autónomos. Porque os autónomos non temos nin dereito a paro nin nada. Se vamos para a cárcel, salimos con paro. Temos un techo e temos comida. Así que non teñades medo. Pero, realmente, o de traballar con bombas non é a mellor elección. Por iso, vamos a pagar a mesma moneda. Porque, se nos fixamos ben, se bombardeamos o Congreso dos Diputados, hai aquí un plano para apreciar todo o que podría pasar. A onda expansiva pode afectar o Teatro da Zarzuela, o Museo Nacional, e un pequeno bar que hai aquí, 100 montaditos. Está o BBVA, que tamén o BBVA non nos importaría que se fora para o Congreso dos Diputados, pero a onda expansiva podría afectar a xente que vive cercana ao Congreso dos Diputados. E nós non queremos facer daño aos ciudadanos, nós só queremos atacar o Congreso dos Diputados. Por iso, ideei outro plan, o plan de pagarle a mesma moneda que nos pagan a nós. Tamén, as bombas, se as botamos, non poderíamos dar os corpos, como dixemos, ás súas familias, porque non quedarían os corpos. E nós, o que dicimos, cumplimos. Queremos os corpos darlos ás súas familias, non o que está pasando agora. Por iso, ideei o plan de pagarle a mesma moeda que nos están pagando a nós. Como vedes, xa estou preparado. Este é o método. Vamos a meter o virus dentro de máquinas de sulfatar. E vamos a facer unha manifestación en Madrid. E cando estén todos dentro do Congreso e ven a salir, vamos a rocialos todos co coronavirus. Vámonos por a tope. Necesito soldados para que me acompañen neste proxecto. Necesito que me mandes a túa foto e non te preocupes por a túa identidade. Esta página é privada e nadie te vai a ver. É como a do Seixó. Nadie sabe onde se mandan as cousas. Igual que a do Seixó. Así que, mándame a túa foto e a ver se me botas unha man. Necesito 100 soldados para acabar con eles. Eu os darei os guantes, a mascarilla, a cofia e unha varilla de 1,50 m para manter o máximo de distancia e non ser multados. Vamos, chavales, vamos a por eles.